É necesario traballar coas luces largas, sabendo que dous asuntos de tanta importancia, a reforma constitucional e o financiamento das comunidades, debe decidirse non en base aos intereses de un ou de 17 territorios, senón en base aos intereses dos 47 millóns de españoles que somos hoxe e tamén dos que nos sucederán no futuro.